Paula ten unha avoa que se chama Mercedes. Non é así? Sí. Mercedes tiña un barco. No. Mercedes tiña unha pescadería. Pescadería. Claro, que dixen. Barco. O irmán de Mercedes. Que se chamaba... Bueno, non me acuerdo. Bueno, tiña Mercedes 5 fillos. Begoña, que tiña unha pescadería tamén. Sí. Luís, que é o meu pai. Que ese Juan. é do barco. Claro, Juan e Luís traballan no barco. Barco. E Pablo, que tamén traballa con eles no barco. E despois tiñan outro irmán que non traballa no barco. Pero traballan algo no mar, Non, non ten nada relacionado co mar. Vale, este barco era do tío de... Si se salir o meu nome. Juan Santiago. Juan Santiago. Bonito nome. Este tiña un barco, que era o Genoveva. Este barco pasa a ser do meu tío. E meu tío, cando este barco xa non vale, pasa a ter o Genoveva. Que... O mesmo nome, entonces. Sí, porque... Sí, Bueno, vale. porque eran moi orixinais cos nomes. E logo xa, cando este xa non vale, pasa ao novo Genoveva. E xa... Non sabes nin explicarlo ti. Este tiña un barco, O Genoveva. o Genoveva, que era o Genoveva, o primeiro. Ese barco era ese. Deste, Ese. claro, Ese o mesmo. é o primeiro. Igual. Bueno, con todo isto casi podemos ver, así como Paola intentou explicarnos a historia da súa familia, quizáis todos podedes facer algo similar, encontrar algún vínculo familiar que vos una ao mar. É obligatorio o traballo. Por suposto, sobre todo para ti. Bueno, queríamos saber un pouco sobre a vosa vida e que relación ten co mar e... Vimos xa do mar, de familia do mar. Meu pai andaba, meu tío tamén. Entonces, nada, era unha salida fácil. Eu traballei cun tío meu que tiña, que era o dono da lancha, e despois fui unha mercante. Naveguei por aí, e cando me cansei, pois me quedei aquí. Me quedei coa lancha. Eu non, empecé en Terranova, en Bacalao. Sí. Botei 6 anos ali, depois fui un ano para Gran Sol, e depois me quedei con ele. Así que me casei tamén, cando tuve o hermano delas, me quedei aquí. E que pescades? Pois ahora mismo andamos cun aparejo que se chama Vetas e andamos a la pescadería del salmonete e a la faneca, básicamente. Pero son por épocas del año. Por ejemplo, nos abre la centolla en diciembre y nos dedicamos a la centolla en exclusivo hasta que pasen las fiestas y todo esto. Y pues ya nos viene la época de la jibia, entonces nos dedicamos a la jibia y luego volvemos así a esto, a la centolla. A la xarda. Vamos a hacer la costera de la Xarda, pues Avilés, Santander, depende donde esté el pescado, allí vamos. Cando foi a mellor época do mar? A mellor época. Hai 20 a lancha bella. Hai Cando 20 tiñamos anos. a lancha bella. Nos tiñamos unha lancha máis pequena, nos foi bastante ben, Hai unhas fotos por aí. fixemos esta e cada vez se está poñendo peor. Non porque non pesque, sino por los recortes, Sí. por los TAC, por todo esto. Que se poñen trabas para todos. Esta lancha pequena. Está Sí. pintada. Empezou con esa lancha, se comprou, veu para casa no ano 64, o ano que nací eu, mira ti. Se choveu. Genoveva. Genoveva.
E a segunda tamén, porque antes se podía poñer o mismo nombre a outra lancha, agora non. Esta foi a que tivemos despois. E agora temos esa. Cantas tiveches? 3. 3 con isto. E esta é unha foto do Día do Carme, coa Virgen a bordo. Que andara por aí, Paola, sería pequena. Teño que estar por aquí. Este non é... Non. É Esa que eu foto nunca Estás aquí en el estarei, medio, estás aquí. Esa foto igual tiene la de Estás aquí en el medio. No sé si Sí, teño que estar por aí, pero... El tío Pablo aí. Entonces, comprei esa, aproveitei o que poiden, tuve suerte que tengo un anos para ganar, para facer esta. E é a terceira lancha que temos. Entonces, cando fixemos a nova, che mandan elegir 3 nombres de maneira mercante, che ven. E nos puxemos Genoveva, que che o rechazo, novo Genoveva e Genoveva 2. E nos deron un novo Genoveva, que é o que se chama ahora. Que tipo de ferramentas usades para a pesca? A navalla. No, usamos aparellos. Usamos ese tipo de aparellos que hai aí, algún. Estas son asas po polvo. Ese tío tivo unha época que estías aquí andas al arte de pesca. E que a xiva, por exemplo, xiva son épocas de ano. A xiva empeza en enero e acaba en marzo, en abril, se a xiva se acaba, morre. Vai desovar e morre. A xiva, o pulpo nace e morre todos os anos. O verano é boa época para veta, porque o salmonete caro. Se tes a suerte de pescar algún, pois sempre defendes. Con pouca cousa defendes. Se agora a Paola quixera ir ao mar, Me diría que pensara moito primeiro que estudiar. Se quere ir ao mar, que quite unha titulación moi grande para ir nun barco grande. Aquí tens que pelear por ir ao mar. Tens que pelear cos inspectores cando veñen a pasar inspección. Tens que pelear con... Todo é un problema. Despois pagas por todo, aquí, agora. Agora, que si por atraques, si por las caixas, por todo tens que pagar. Revisións, todo. Cada vez te lo ponen peor. Para mí que quiere quitar la flota de bajura ou algo, porque no... Bueno, cal credes que é o futuro mugardos da pesca? Relación co pasado, se... Ahora hai moitos menos barcos aquí. Eu, cando era neno, había, non sei, 14 ou 15 barcos. Agora quedamos 5 ou 6. Unha é o chollo duro e a outra é unha inversión moi grande para agora poder facerlle frente. se tiverades posibilidade, non vos gustaría traballar noutra cousa? Yo estuve trabajando en Astano, por ejemplo, y no va tampoco. Non. Por iso non provei a traballar en terra porque non me... non é o meu traballar en terra. Al ser de familia marinera, ya, aunque no te guste el mar, te acostumbras, ¿entiendes? Y después ya lo tomas, es la rutina que tienes. Eu xa teño 55 anos, xa non sei facer outra cousa. Hai relevo, mugardos. No, porque mira, non ves, non encontras xente nova. No, Por cada chavala somos todos maiores. De feito, aí hai unha lancha o calamar que anda buscando por un home. Jesús andaba buscando, outro chaval, outra lancha, andaba buscando por outro home, que non hai gente preparada. E despois, non é porque hai jóvenes, pero los chavales que empiezan jóvenes, los meten a trabajar, y cuando ven el rollo del mar, Sí. a la semana o 15 días, Queren... dicen, me voy pa tierra, que é iso? É duro, o día da pesca é duro. Porque ahora, por exemplo, que ven o día moi tarde andamos este chollo e te levantas ás 4 da mañá. Pero é que no mes de maio, junio tal, 2:30 tens que salir, porque tes 1 hora e media ou 2 de camiño, porque antes de vir o día ten que estar a rede no mar. De 3 de la mañana a 3 de la tarde, Bueno, más o menos. Menos el fin de semana, que esa es otra. A este trabajo nosotros paramos el jueves de noche y no arrancamos hasta el lunes. O sea que non é todo negativo, algo de positivo. Son horas de Tiene trabajo. cosas buenas, por ejemplo, nosotros somos hermanos, pero en un barco que andan 2 o 3, es muy compañerismo, trabajas al aire libre, no te están dando la paliza luego el jefe de arriba, ¿me entiendes? Pero bueno, aí tedes as portas abertas. Queredes saber como é o mar? Non é a mellor cousa que velo en directo. O que che conten, cho conten, Que isto me está contando unha batalla, non. Ves ali ou ves? Claro, vides un ou dos con nós, e despois vos lle contades aos amigos o que é.
Bro, ¿dónde estás? Nada, que me acaban de desconvocar outra vez. Esto é sempre o mismo. Estades no bar? Vale, vou agora, venga. Veña, chao. Opa. Hola. Outra vez estou desconvocado, isto é unha merda, Nada, quedei aí con Adrián, ou aí cos colegas, porque non iba a entrenar e estaba na parada esperando o bus e de repente chega un mensaxe que nada, que estou desconvocado outra vez.